Como se fai a temida pregunta da disertación de actualidade no exame de filosofía da PAU? A pregunta de disertación de actualidade, a terceira pregunta do exame da PAU, ten un valor de 2 puntos. E atención, novidade, este ano non hai opcionalidade na pregunta. Pode caer calquer autor ou autora de calquer época histórica de ambos bloques. Unha disertación de actualidade é unha exposición razoada de principios e de ideas que vinculen o texto de actualidade que están a propor coas ideas do autor. Os dous erros principais que cometen os alumnos normalmente é, primeiro, dar a súa opinión sobre o tema da actualidade sen mencionar sequera o autor ou autora co que teñen que vinculalo, e segundo, explicar ao autor como se fose un desenvolvemento do tema sen mencionar sequera o tema da actualidade. Que hai que facer? En primeiro lugar, unha introducción, é dicir, unha tese. Que problema comparten o autor e o problema da actualidade? Segundo, argumentar, decir cales son os argumentos que nos dá o autor para defender ese problema da actualidade ou para rexeitalo, e ademais, nesta parte, podes explicalo tamén con exemplos. E por último, unha conclusión. Nesta conclusión, tens que explicar un pouco cal é a idea xeral da disertación que fixeches. Non olvides que tes un espazo máximo para escribir isto de 20 liñas. Ánimo e estate atento e atenta ás noticias de actualidade.